O Centro Tecnolóxico de Gealsa foi escenario esta mañá da presentación da cuarta andaina solidaria que se celebrará en Boiro o último domingo de setembro, cun percorrido de algo máis de 10 kilómetros. Vai a ser unha cousa moi parecida ao ano pasado, vamos a recorrer unha parte de Boiro, o kilometraxe andamos uns 10 kilómetros, a mellor un peliño máis, pero bueno, non chegamos aos 11 kilómetros, e a verdad que pretendemos que sexa divertido o recorrido, que a xente o pase ben, e é do que se trata, pasalo ben e colaborar con unha entidade como esta Stop Leucemia, que facemos hasta agora, todas as edicións que estamos tendo, pois, están sendo para esta asociación. E animar a población de Boiro, animar aos veciños e as veciñas do noso concello para que o día 29 enchamos a plaza do concello e as nosas rúas con a andaina que é unha dificultad, penso que, bueno, media, sinxela. Ademais de Gealsa, como patrocinador principal, colaboran na iniciativa varias empresas locais, entre elas Chicolino, Farmacia Cima de Vila, Clínica Dental Rebeca Ozores, Confitería Belén e Recambios Triñanes. Son moi importantes tamén as iniciativas que move o Club Barbantia, o apoio das grandes empresas que tamén nos chaman a nós, que somos todos un pouco máis pequenos, pero entre todos damoslle importancia e conseguimos colaborar con estas entidades sin ánimo de lucro para xente que o necesita tanto. Os fondos recadados a través da inscripción destinaránse íntegramente á Fundación Stop Leucemia para que investigadores como Carlos Pérez poidan avanzar na loita contra o cancro hematolóxico. Os fondos da Fundación Stop Leucemia e con iniciativas como esta andaina, pois podo traballar e investigar dende a nosa terra, dende Galicia, e agradecer especialmente a todos os comercios colaboradores e tamén a Gealsa e a Margarita Hermo por iniciativas como esta que fan que poidamos investigar e xerar produtos de calidade que impactan sobre a sanidade, sobre a investigación de Galicia, onde mediante a aplicación da inteligencia artificial queremos mellorar tanto o diagnóstico como o tratamento das enfermedades hematolóxicas. Que eses cartos teñen un destiño, que é ese grupo que está en Santiago, que é o noso grupo de referencia hospitalario. O sea, que eles están traballando de alguna forma para que nas nosas familias, se alguén ten unha enfermedade deste tipo, poida ter os mellores cuidados e poida ter unha esperanza de vida, que ao final é o que queremos todos, seguir vivindo. Os interesados en colaborar poden facer a súa inscripción a través da web de M Sports ou presencialmente na tenda de Gealsa instalada no Bodión. O xoves e o venres da próxima semana tamén poderán facelo nas oficinas da compañía en Boiro.